Vamos, comeza o debate. Eu lle pregaría ao profesor Teixeira que se una a nosa mesa. E vostedes, vamos a pasar esa palabra, se vos parece, as persoas que están na sala. Por lo tanto, calquera persoa que quere intervir, erguedes a man e eu vou apuntando, se non vos importa. Ou simplemente falade. A palabra que non me saía antes era ambición. Que Europa, creo que Europa ten que ser moito máis ambiciosa. No eido cultural. Eu pediríalle para comezar ao profesor Teixeira. Yo para empezar. Sí. Pero pensaba que iba. Pensaba que iba a escuchar. No, iba, no iba, pero como estamos agardando, ten preferencia, sabedelo en este momento, cualquier persona das que asististedes. Y mientras pasan estos minutos interminables, pues. Ven, xa está. Ante a amenaza de que alguien da mesa volva a falar, siempre pasa esto. Boa tarde, quería agradecer a todas as persoas que fixeron parte do painel de hoxe do asunto deste ecosistema cultural galego polas posibilidades diversas que nos ofreceron e que tal vez teñan na palabra profesionalización algún dos eixos en común. Mas interésame e preocúpame ao mesmo tempo unha outra questón que despertou o profesor Coello Neto e que creo que tamén apareceu refletida polo menos nas intervencións de algunhas das ponentes. Ten a ver con o conceito de acúmulo cultural. Creo que básicamente se refería á oferta de conteúdos de bens, de produtos, ese acúmulo que pode estar no smartphone ou en moitos outros lugares, non? Esa saturación e esa sobreexposición de conteúdos culturais. Mas tamén me parece e creo que ficou evidente agora tamén nas falas e somos conscientes algunhas das persoas que traballamos con estes asuntos, a saturación tamén o acúmulo de políticas culturais e de axentes que executan ou que se colocan no papel de executores de políticas culturais. Analizándoas ou planificándoas, digamos, no lado de quen está como responsável delas. E facendo depender, en moitos casos, de ciclos políticos que condicionan ese tempo cultural ao que facía referencia tamén na súa palestra. Referían aquí varias persoas algúns aspectos que teñen a ver con apoio á promoción, apoio á produción, IVA cultural, en fin, unha serie de visibilidade de esas políticas culturais que teñen a ver tamén con ciclos políticos. Entón, parece como que ao mesmo tempo se produce un paradoxo entre os individuos que parece que gañamos, cando menos en autonomía, a hora de escoller e de acceder, cando menos algúns, en determinados lugares do mundo, a eses bens, a eses conteúdos, e ao mesmo tempo están condicionados cada vez máis, ou ese a percepción, a ciclos políticos, non? Que son os que, digamos, en certo modo, marcan as pautas desas axendas tamén das políticas culturais en diferentes sectores. Quería, se teñen algún interés en comentar este aparente paradoxo, esta situación que se visibiliza. Obrigada. Profesor, acho que foi interpelado. E vos, por suposto, tedes despois a palabra. Eu vou começar com a sua última colocação, a questão dos ciclos políticos. Como eu procurei, acho, mostrar aqui, as mudanças tecnológicas estão ditando o rumo das mudanças muito mais do que as ideias políticas. É curioso que o próprio Marx acreditava fortemente de que a tecnologia muda o mundo. E é curioso que os seguidores de Marx não acreditavam nisso e acreditavam que as ideias políticas mudam o mundo. Nos últimos anos, nós temos visto o aparecimento de vários estudos que mostram como a invenção da locomotiva a vapor, a invenção do telefone, a invenção do vidro,
mudou o mundo de uma maneira que nenhuma ideia política pôde fazer. Este, para mim, é um ponto muito forte, porque não foi uma política cultural que provocou o aparecimento do smartphone. Não foi. Eu não reluto falar a palavra mercado, que no Brasil é uma palavra maldita. Eu não posso falar a palavra mercado porque a ideologia política vigente no Brasil me manda fechar a boca. Mercado é uma coisa ruim, é uma coisa feia. É pecado, não é? Mas a verdade é que o smartphone surgiu do mercado. Ou, se quiser tirar a palavra daí, ele surgiu da tecnologia, da investigação científica e da aplicação disso à tecnologia. Então, de fato, eu noto, eu não vou dar uma resposta a você, mas eu noto um descompasso entre a formulação política ou ideológica de políticas culturais e a organização cultural do mundo através da tecnologia. As políticas culturais até hoje se marcaram enormemente pelo predomínio das ideias ideológicas, das ideias político-ideológicas, digamos assim, e não levaram em conta a questão tecnológica. Eu vou terminar lembrando que, compartilhando com vocês, que há uma semana atrás eu vi um estudo, uma pesquisa feita em São Paulo, que dizia que São Paulo é uma cidade que tem diferentes distritos e que a cultura está distribuída desigualmente por esses distritos. E esse estudo fazia um levantamento de quantos equipamentos culturais tinham de ser construídos em determinados distritos de São Paulo para que a equitatividade fosse estabelecida. Pensar que os distritos de uma cidade como São Paulo precisam de equipamentos culturais hoje é assumir a política cultural antiga, ideológica, política. Nesse estudo, eu não vi nenhuma vez alguém perguntar: é preciso um equipamento cultural neste lugar? Não, já se parte do pressuposto de que é preciso. Isto é um exemplo de um ciclo político que talvez esteja acabando. Não sei se respondi ou se levantei um problema a mais para ser discutido. Sim. Sim, vem agora, vem o microfone, mientras tanto, para aqui, para a primeira fila. Boa tarde. Uma questão ao senhor Coelho e também uma pergunta à representante de Calandraca. Eu tenho percebido, professor Coelho, que na sua intervenção você está a falar do século XX como o século dos explicadores. Não sei se estou certo, não? Eu acho que o século XXI também é o século dos explicadores. Eu acho que não é uma descrição precisamente negativa que você faz do século dos explicadores. Eu acho que há um grande problema na atualidade, né, para que um professor, um docente, né, faça uma classe, uma explicação no seu liceu, né, sem utilizar a explicação. Né, a explicação daquilo que os seus alunos atopam no Wikileaks. Né. Então, eu não utilizaria de jeito tão concreto, uma definição tão negativa dos séculos explicadores. É simples uma reflexão. Quanto a senhora Paz, representante de Calandraca, primeiro que quero fazer é transmitir-lhe minha enhorabuena, meus parabéns por esse processo de internacionalização que do que falou. Não? Eu que conheço um pouco o mundo da internacionalização, acho que considero que é tremendamente difícil, por isso parece-me extraordinário o processo que vocês seguiram. Sobretudo se, tal como dixo, pois não tiveram ajudas. Para mim é um enigma francamente indescifrável. Pero tenho uma certa curiosidade. Cando utilizan traduccións do coreano, do japonés, cal é o criterio que utilizan? É un puro, digamos, proceso de exotismo? Sobre todo, que resultados pode você dizer que atopa nesse tipo de culturas respecto das suas produções? Tenho curiosidade pelo efeito, precisamente, da internacionalização. Tenho alguma coisa mais, mas, em princípio, deixo aí. Muitas gracias.
Paz, primeiro. Paz e depois isso. Sí. Bien, pues muchas gracias. Con respecto a su pregunta, enlaza un poco con la pregunta precedente sobre el tema de los ciclos políticos o a falta de ayudas y demás. No sé si pudimos medrar ainda a pesar de la crisis, fue precisamente porque no dependemos de las para ben ou para mal. Estamos afeitos dende o principio e máis dun tempo a esta parte, por razóns obvias, ao famoso búscate la vida e o feito de viaxar fora, de optar ás licitacións en países como Chile, como Argentina, como México, formar parte deses plans nacionais de lectura, que, por exemplo, no caso de México, a través da Secretaría de Educación Pública, o que fai abastecer de libros a todas as bibliotecas escolares de todos os estados, ben é certo que non nunha edición de calidade en cartoné, como a que podemos facer aquí, mas por cuestións económicas, fundamentalmente, pois as súas edicións son moi modestas, en formato rústico, pero é dicir, son milleiros e milleiros de exemplares de libros que chegan a todos os anos ou son plans bianuais, creo, que están abastecendo esas bibliotecas escolares, insisto, mentras que por contra na nosa realidade aquí neste país a política cultural oficial pues pode resultar que nos atopemos ante cuestións como que bueno, pues as bibliotecas están abastecidas e non fai falta volver mercar libros nin este ano, nin o pasado, nin o que ven. Entón, pues, esa é unha realidade contrastable. Nos non publicamos, o mellor me expliquei mal e se así, desculpas, son editoriais de Xapón, de Corea, do Brasil ou de Emiratos Árabes, as que teñen coñecemento das nosas publicacións e adquiren os dereitos de publicación desas obras para traducilas nos seus países, nas súas linguas, para o seu mercado. O mellor a pregunta debería ser que atopan esas editoriais do Xapón, de Corea, nos libros que producimos nos para ter o interese de publicalas e de que sexa un neno en Corea, un neno en São Paulo, un neno, unha nena en non sei, en Tallinn, por exemplo, en Estonia, para que libros feitos en Galicia poidan chegar ali e que as emocións que sente un neno, unha nena aquí lendo calquera deses libros que teño na mesiña, pois sexan iguais ou semellantes aos que poidan ter neses outros países, non? O mellor é máis chamativo o feito de que, sí, pois, polo choque cultural ou a diferencia que aparentemente podemos apreciar con respecto a, pois, a Asia, non? Pois, pero sí, fundamentalmente, moitísimos dos libros que temos publicados están traducidos ao coreano. É un fenómeno sintomático e chamativo, o sea, quizáis o país máis occidentalizado de Asia, e en calquera das feiras internacionais ás que me refería anteriormente, sobre todo as de Frankfurt, Bolonia, que é donde, bueno, se aquí, cando cheguei ás 4 da tarde ao medio do Obradoiro para entrar no edificio, había cantidade de turistas xaponeses ou coreanos, pues nesas feiras internacionais hai hordas de axentes asiáticos, fundamentalmente coreanos, interesados en coñecer cal é a producción das editoriais europeas para leválas aos seus países e ofertarlas, no caso dos axentes, aos seus contactos nas editoriais.
Eu creo que pues, ten que ver co que comentaba antes, que temos unha maneira de traballar e temos, digamos, un abano de artistas que teñen a flexibilidade e teñen o talento de poder crear pues eso, ben textos, ben imaxes ou expresións artísticas que son universais, que tocan a fibra a persoas de calquera nacionalidade, se sean meniños ou se sean crianzas ou se sean adultos, non? E, bueno, pues, esa diferencia, aínda que nos, como comentaba tamén, adquirimos os dereitos para publicar na nosa lingua libros que consideramos pues, como os de eses clásicos que son fundamentais, Leo Leoni, Adela Turín, o sea, son libros esenciais, incontestables, que deberían estar en calquera biblioteca. E, bueno, son libros que, como decía, libros que veñen a man, libros de ida e volta, como eses barcos os que mencionaba antes de Guillén, que sempre van e veñen. Creo que tengo palabra agora o profesor. Sobre os explicadores, profesor. E explicadoras. Os explicadores, sim. Se eu for... Veja, não é que eu necessariamente tenha dado um sentido negativo à questão dos explicadores. Eu quis dizer que o século XX foi um século culturalmente muito marcado pela existência de determinados expoentes que interpretavam o mundo das ideias e o mundo da prática e diziam e nos diziam praticamente o que fazer. E eram alguns, não é? Não eram muitos, não eram mil, eram mais ou menos 15 ou 20 os dominantes. E que hoje esta camada se dissolveu muito. Por exemplo, eu tenho um dado aqui que diz que nas últimas duas décadas, 80% dos críticos de arte e dos jornalistas de arte nos Estados Unidos perderam o emprego. Eu tenho a minha experiência de Brasil, onde nos anos 50, 60 do século passado, os grandes jornais começaram a produzir grossos cadernos culturais assinados pelos intelectuais mais importantes que iam discutir cinema, literatura, ou artes, ou o que fosse. E uma vez por semana nos era entregue praticamente um livro, um pequeno livro com densas explicações do mundo cultural. Ora, faz mais ou menos já uns 10 anos que esses suplementos, como nós chamávamos, os suplementos literários, para ver a importância que a literatura tinha sobre todas as áreas, né? Chamava-se suplemento literários ali onde se ia ver uma crítica de arte, uma crítica de cinema, ou o que fosse. Esses suplementos sumiram do mapa. Por que sumiram do mapa? Bom, a primeira explicação é que as pessoas já não procuram mais nos jornais uma explicação cultural do mundo. Porque se procurassem, o jornal continuaria a dar. As pessoas no Brasil querem uma explicação do que acontece na política, uma explicação do que acontece na economia, mas não querem mais uma explicação do que acontece na cultura. Porque o desinteresse pela cultura desapareceu, não é bem assim. O Louvre tem 10 milhões de visitantes por ano. O MoMA em Nova York tem 6 ou 7 milhões. Quer dizer, o interesse pela cultura continua. O interesse pela explicação sobre a cultura diminuiu um pouco. Talvez, é bem uma interrogação, talvez nós não vejamos mais no século XXI a mesma presença do explicador que nós vimos no século XX. É mais ou menos isso que eu quis dizer quando me referi ao século XX como os dos explicadores e o século XXI como sendo o século da autoexplicação. Eu vou procurar a explicação de que preciso. E não vou mais ouvir o Sartre ou Foucault ou este mais aquele. É uma hipótese, é uma hipótese. Não lo so. Obrigado, obrigado. Mais questões dentro da sala? Questões da mesa? Se a Margarida... Questões da mesa também? Sim, claro. Sim, claro. Por que não? Eu queria fazer uma. Sim, a outra. Não, bueno... está en consonancia co que se acaba de responder de alguna maneira
e é unha peza e unha doa que está a correr dun lado para outro, que é accesibilidade e visibilidade para determinados producción de bens culturais, non? Entón, se non descodifico mal, que podo facer unha descodificación aberrante, e, polo tanto, digo en público e en vivo, para que se me corrixa, no que acaba de explicar Paz, a feira sigue sendo o lugar central, ou é a web, ou como se complementa, porque estou vendo os festivais, son mellor tamén, ti referíchete a Venecia, non sei se como festival ou como salas, pero bueno, é un lugar que cando dices Venecia pensas no lugar de visibilización de algo que despois corre cara a outros lugares. Por lo tanto, como nos conectamos e como se fai visível e accesível un ben cultural, por exemplo, tamén no mundo da internacionalización da arte, Asunta, que está pasando? Volve a ser ese lugar de encontro e ritual como a feira o lugar, e a partir de aí, efectivamente, mercede a gran conexión e a gran relación en tempo real, o business to business, e esa capacidade de pagar de modos e de maneiras máis flexíveis, no sentido onde que non tiñas que pagar, que precisamente nestes mundos é o único que se paga, non? No resto, pois, podes levanto o diñeiro. Entón, como realmente funciona ese lugar ritual, ou se pode, de alguma maneira, xa falarse de a visibilización a través de a web e a internet como sustituto deses outros lugares, non? E que facer? A ver, no caso do cine, depende das películas. Claro, ¿no? Pero hai películas que nacen con unha vocación moi comercial e moi de audiencia, moi de público, e ten detrás unha campaña moi grande de marketing. Na maioría dos casos soen ser conceptos. É moi importante toda a promoción que na estrea en España, por exemplo, teña unha televisión detrás. Claro, home, obviamente. O caso vosso, por exemplo, un caso de Telecinco... Sí, El Niño, sí. Entonces, eso é moi forte. Está un medio convencional detrás. Non sei se estaremos un pouco enganados, pero se sigue vendo no mundo de televisión, sí. A nivel de consumos. Total. Pero que tenga un componente de tipo relacionado, que aparte de que un país es decidir exponer un xeito institucional o particular un producto, tenga un componente de contacto. Eso é imprescindible, eso é importantísimo. Si, ten un componente de contacto e de selección, porque nos festivais... Pero daba a impresión de que eso podría ser sustituído ou que xa non tiña sentido. Esa abolición do espazo e do tempo ten que ver tamén coa abolición do corpo. Claro. Entón, a mí que se me explique, simplemente como pregunta, se é necesario o corpo ou non. No caso da arte, eu estive aí uns días, non vou achar, non sei, escuta a señora que falou de arte, a que viña a puser unha galerista importante de Madrid. Quería decir que la relación es la que se establece. Juana de Escuro en el cigarro. De los desplazamientos, esos contactos, estos son fundamentales. Entonces, yo pienso que ese componente, insisto, tipo personal, pues no lo suple una relación a través de internet, etc. Puede complementarlo, pero no suple. ¿Qué opináis? Yo diría una cosa. Como dijo el grandísimo Lula da Silva, que los banqueros y los especuladores habían convertido el mundo de las finanzas en un gran casino. Yo creo que el mundo de las ferias, por supuesto, en cuanto a arte contemporáneo se refiere, son el gran hipermercado del mundo del arte contemporáneo. Pero hasta el extremo de que ahí el darwinismo es absoluto. Los stands son carísimos. La selección es realizada en muchísimos casos por galerías que tienen competencias directas con las que están intentando optar. Es decir, es el hipercapitalismo absoluto. Tienes que ser el mejor, el más rápido, el más rico y el mejor conectado. Plata servicio que hacen al mundo del arte. Y ahí, no, perdona, igual, es no fundamental cine, ahí la venta. No, es decir,
Sin estar en Arco en una feria normal vale miles de euros, con lo cual si tú no vendes te puedes arruinar. O sea, es la historia de la competitividad, una barbaridad. O mercado de Cannes o mismo. No, mercado de Cannes, sí, siguen siendo esos mercados mercado carísimos, Cannes, sí. Supongo que mismo Berlín es caro, ainda que puede sí, ser más barato. En todo caso, estamos hablando de nuevo en términos muy convencionales, si vos fixades, es caro, o sea, decimos por una banda, a información producirla ya no cuesta nada, cuesta tampoco que hasta desaparecen los profesionales y las profesionales, ya no son necesarias, pero por otra banda, estamos hablando de productos que cuando quieren acceder a por lo menos sea un valor de cambio que le permita continuar, tiene que pagar y tiene que contar con, con una capitalización fortísima que, que los emprendimientos, en términos de lo que estamos a falar, a veces no pueden hacerlo. O caso de Vaca Films es un caso muy extraordinario. ¿No? Sí, un caso extraordinario, no es habitual, pero... No es habitual. No. También es verdad de que si fixásemos una genealogía, claro, de lo que es el cine en Galicia... Bueno, son ciclos, hay una suerte de palincesto, se da cine independiente, cine de baixo orzamento, cine sin orzamento, bueno, y lo que te va representando, tú dices antes algo a prol do documental, de que va a ser o que se vaya revalorizando. Bueno, fixadevos ben, vos dou un dato de un quinquenio, 2008-2013, só o 16% da ficción está feita en lingua galega, só. Y eso supoño, y exhibida moita menos. Es decir, eso es para dar a copia y cumplir el requisito legal de sacar, cobrar o dinero público. Más del 80% de los documentarios sí que están hechos en lengua galega. Por lo tanto, ahí el mercado es un mercado que se destruye, no se crea, porque no se fai nada por crearlo. Es decir, el tipo de oferta y de, a cultura también, o bien, es un operador cultural, no es solo un resultado de determinadas condiciones. Entonces, si tú no das ficción en lengua galega, nunca va a haber posibilidades de que se construa un público para a lengua galega. Sí, lo que pasa es que... Así. Entonces, que no se financie, digo yo, porque si no acabaremos siempre lo mismo, dando yo dinero público a Bankia. O ese pequeño aforro que se fue construyendo por parte de la migración durante décadas, se le entrega a un banco venezolano por 1.000 millones de euros, cuando de dinero público galego se pagaron 8.000 millones. Y en un año, fai xa de réditos, de beneficios... 1.200 millones, o cal, somos idiotas que suponen que sí, tenemos que decir, por lo tanto, me uno a idiotez universal y me quedo feliz, la felicidad debe ser con ese grado de pasividad que no, se nos reclama. No somos idiotas, somos estafados, pues somos estafadas, pero dejámonos también estafadas en parte. Ah, bueno, hay cosas en las que... Pero quiero decir que es toda, una cuestión que hay que hablar las cosas previamente, y no dejar que los actos, digamos, se consuman, porque si no, no llegamos a tener nunca ningún cine industrial que permita un cierto folgo, y que no tienes que estar, supongo que tío, o Calandraco, o Asunta, tienen que estar todo el día buscando esas conexiones que parece que el mundo dos bits no dan con tanta facilidad. Pero lo decía el profesor al inicio de su intervención. Por eso queremos que hablaba de estadísticas... Y decía cómo el número de creadores disminuía, ¿no? Es, bueno, aparentemente en las estadísticas, es decir, hay como una lista de 40 principales. Sí, la concentración. El primero, el segundo es Jeff Koons, Damian Hirst, es decir, que manejan unas cifras increíbles. Y entonces, que la sensación es que el mercado está boyante, que es increíble, que los millonarios están comprando y pagando precios, cifras que no se consiguieron antes, que son más, es más caro un Damian Hirst que un Tiziano, por ejemplo, ¿no? Eso es completamente real. ¿Dónde meten a Vaca? Y luego, ¿cuál es la realidad? ¿Dónde están todos los otros cientos y miles de creadores que no están en esa lista de los mejores, ¿no? Todos esos no venden, están abocados a la desaparición. O a hacer este tipo de... Supongo que para eso sí que a rede y esos nuevos espacios de conexión sí que tenía que servir. Bueno, yo creo que esa burbuja también algún día explotará, es decir... Todo tiene un final, ¿no? A ver, pregunta. Bueno, es el tiempo, ¿no? De mesa a mesa tenemos 10 minutos. De la sala, por supuesto. Sabes que cuando la cosa pasa por aquí, a bola, no das ahí, leámosla, porque el tema es... No, a ver, eu dúas cousas sobre o tema das feiras, se importaba tanto a cuestión presencial ou se tamén na web estamos que hai que estar, dende logo.
As feiras, evidentemente, e certamente teñen un componente relacional importante. As feiras o que teñen é que hai unha oferta tan inmensa, tan inabarcable, que o que hai que levar é un producto que te diferencie do resto. Nos, bueno, en cinco puntos. Como estás no mercado internacional? A distinción da oferta, que acabo de referirme, que non é o mismo que a especialización, ainda que en parte. A capacidade de comunicación e de relación, é dicir, un traballo previo que no noso caso, no caso de Calandraca, non para nunca, é un non-stop, porque está rematando de preparar a feira de Boloña e xa enseguida te segmente a feira seguinte e as relacións van continuando dunha a outra e outras que se van incorporando. Logo, ademais, tens que ter clara a túa identidade e presentar un catálogo coherente que a persoa que ten interese e pola que chamas a súa atención, a que queres vender o teu produto, teña unha visión de conxunto, unha panorámica do que faz, que non despiste, non? A capacidade operativa, hai que estar comprando e vendendo constantemente, hai que coñecer os acordos comerciais e fiscais entre os distintos países, hai que estar un pouco enterado, e logo coñecer os mercados, cuestións xeopolíticas, ter unha visión panorámica e actuar coa maior cantidad de información posible no menor tempo posible, pois para non... Claro, estar na web é importante, eu creo que no noso caso sí que utilizamos as novas tecnologías para conectarnos internamente, os compañeros de Galicia, cos de México, vía Skype, por exemplo, ou cos de Italia, ou cos distribuidores de Chile ou de Buenos Aires, pero efectivamente as feiras teñen un componente relacional importante. E nos avións que fletan aos editores as feiras internacionais de Boloña ou de Frankfurt ou de Buenos Aires ou de Guadalajara, pois hai nos que van cun traballo serio, preparado, coas súas axendas aquilatadas, e os hai que van un pouco, poderíamos así decir coloquialmente, a la bona de Dios e a disfrutar un pouco da paisaxe, pero bueno, non é o caso. Eu, ao fío do que comentaba antes o profesor Teixeira, xa así continuamos ao fío das intervencións, sobre a merma alarmante de profesionais da información e da información cultural, os especialistas, e que no caso editorial, eu que son a responsable do departamento de comunicación, a que leva relación cos medios, a que leva os contidos na páxina web, nas redes sociais, a que tamén ten relación cos mediadores, cos blogueiros, en fin. Sí que percibo e que sufro con moita angustia que cada vez hai menos prensa especializada, máis precariedade, e hoxe, por exemplo, como anécdota, lía un compañeiro, ten unha web, ademais un compañeiro de promoción, de clase, e, por tanto, tamén alumno da profesora Ledo, César Lorenzo, é autor dun blog que se chama Biosbardia, e facía unha entrevista a outro xornalista veterano galego que se chama Santiago Jaureguizar, da sección de Cultura del Progreso de Lugo. O motivo da entrevista era pola súa faceta como escritor, pero presentábao como, prácticamente como un bicho raro, e dicía, en dos poucos xornalistas culturais que quedan con salario. E me fixo moita gracia esa explicación, pero non deixou de causarme mágoa e de ver o futuro con, bueno, o futuro o presente, con certa desazón. E, bueno, pues non sei se o profesor ten alternativas. Eu sigo na teima de que a alternativa é búscate la vida,
e fura por outro lado e fai barullo como poidas e non te quedes quieto, non? E apelando outra vez a Guillén, el barco sigue, sigue e bueno, vai un pouco por aí a miña reflexión, é dicir, o xornalista especializado en cultura cada vez bueno, é unha especie en vías de extinción e como no caso da anécdota que acabo de comentar, se presentaba pues, como un becho raro, non casi unha peza de museo. Digo algo? Alguna pregunta desde aí? Há coisas que a cultura digital substitui e coisas que ela não substitui. E coisas que ela não substitui, às vezes, configuram mudanças para o melhor. Vamos pegar o caso das feiras e bienais, etc. Não é? Vários colegas meus, eu fui professor de História da Arte durante um bom tempo, vários colegas meus sempre reclamaram do fato de que o aprendizado da arte, até bem recentemente, tinha sido sempre o aprendizado pela projeção de slides, antes pela projeção de diapositivos em folhas de acetato transparentes, depois por slides, depois por livros e revistas, o que fazia com que a maior parte das pessoas nunca tivesse visto ao vivo nem aquilo que estudava, nem outra coisa. Bom, nos últimos 20 anos, entre as 100 revistas mais vendidas dos Estados Unidos de todos os tipos, só duas revistas são de arte. Bom, antes de mais nada, isso só duas, para mim é até uma surpresa, porque acho muito que tenha duas revistas de arte entre as 100. Mas eu sei que havia mais antes. Para onde foram as pessoas que antes olhavam as revistas de arte e as reproduções de arte? Foram para a feira. Não foram comprar. Foram ver. As feiras de arte que acontecem em São Paulo, elas abrem, como todo no mundo, não é? 3 dias, às vezes nem isso, 1 dia ou 2 dias para os compradores e depois 4 dias para o público em geral. É uma enchente, é uma multidão de pessoas que paga caro para entrar e apenas ver arte. Então, esta é uma função curiosa que as feiras de arte acabaram tendo, e que a internet não pode substituir. As pessoas querem ver a arte ao vivo. Às vezes, os galeristas não gostam disto. Ah, o meu papel aqui já foi feito neste primeiro ou segundo dia, e eu tenho que pagar funcionários para ficar lá vendo um monte de gente que não vai comprar nada. E reclamam dessa questão. Mas as feiras continuam. Então, há coisas que mudam, e há coisas que não mudam, há como se fosse uma vingança da presença direta entre arte e espectador, que agora volta em cheio. Mas, para terminar, eu vou tomar este mesmo exemplo para continuar a discutir a questão dos explicadores. Há até 20 anos atrás, o que nós tínhamos era de predominante, não é? O museu com as suas coleções, as exposições temporárias nos museus, mesmo que não fosse do museu, e o grande encontro universal das artes, que era a Bienal. Hoje, o grande encontro das artes são as feiras. As feiras, forma de base, o que está acontecendo agora esta semana, não é? São mais importantes do que qualquer Bienal, inclusive do que a Bienal de Veneza, que é a maior do mundo. Muito bem, quem vai a uma feira, o que encontra em termos de explicação? Nada. Frequentemente, ainda hoje, não encontra nem o nome do artista junto à obra, porque quem vigora a ideia de que quem perguntar pelo nome do artista de uma determinada obra não merece estar ali. Então, a galeria sequer põe, às vezes, o nome do artista. Uma feira não se explica. O catálogo de uma feira não tem interpretações sobre a obra de arte. A Bienal, mais ou menos, não muito. Os museus fazem explicação da obra de arte. As grandes exposições fazem, mas só para quem compra o catálogo. Na parede é muito pequena. E as feiras não põem nenhuma explicação de coisa nenhuma. Isto é uma tendência. Nós podemos dizer que o mercado está matando a explicação, isto terá a sua parte de verdade, mas nós devemos nos perguntar
se um desses programas de geração de textos que eu mencionei aqui não é capaz de fazer uma crítica de arte com aqueles termos que ninguém entende, e nós devemos nos perguntar se uma boa parte da ausência, digamos, ou da falência dos explicadores não se deve aos próprios explicadores que perderam a capacidade de se comunicar adequadamente com o seu público e dizem coisas que só remetem umas às outras numa esfera muito, muito superior, sem contato com a realidade. Antes que as pessoas nos abandonem, vamos abandonar as pessoas? E remata aqui este ciclo sobre o ecossistema cultural vis-à-vis da Europa Criativa. Muitas graças. Graças, professor de Xiracoelho. Obrigado a vocês. Obrigado. Rodrigues. Não?